reino do noroeste da península, recoñecido na Idade Media por cristiáns, musulmáns e vikingos, contaba cun extenso territorio con núcleo na Galiza e no norte de Portugal, que abranguía, ademais, Asturias, a Terra de Fora e o Condado de Castela. Ai, amiga, eu entendo que para ti o reino do noroeste era un conto moi cómodo. Ti crees que Compostela mandaba, os reis obedecían, e Oviedo e León eran só dúas vilas onde a coroa ía pasar vacacións espirituais. Pero, olla a historia verdadeira non acompaña esa fantasía. Primeiro, Compostela tiña prestixio, claro, pero prestixio eclesiástico, non poder político supremo. Segundo, os reis non eran inxenos. Se eles escolleron Oviedo e despois León para residir, foi porque alí o proxecto de poder era asturo-leonés. É simple, o rei non quería un arcebispo ao lado a medirlle cada movemento. Terceiro, e máis importante, o reino non se sustentaba en monxes nin en turíbulos. Sustentábase en magnatas, fidalgos armados e chefes locais que comandaban xente territorio cando o rei necesitaba. No noroeste altomedieval, amiga, quen mandaba non era o incenso. Era a espada. Por tanto, sí, Compostela daba brillo, romeiros, lexitimidade relixiosa, pero non decidía onde o rei moraba, nin para onde marchaba a hoste, nin como se articulaba o poder. Iso decidían o rei coa súa aristocracia, non o arcebispo. E se prefires continuar pensando que a mitra compostelá era o verdadeiro trono do reino, ben, a fe é poderosa. A historia, porén, non.